Hola, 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 hola. Yo no me escucho. No te escucho ni a ti ni a mí. Hola, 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 hola. Yo no escucho nada. Voy a buscar a Ron. Aparte, es que no escucho nada. O sea, si me hablas, tengo que sacar el audio. Ponte tú aquí, joder. No escuchas nada. No. Yo me escuchaba como 2 segundos tarde, estaba diciendo una palabra y me escuchaba 3 anteriores. Bueno, nos vamos a seguir descanso, vayamos. No se escucha. A ver si no hay. También Robert nos va a grabar un vídeo. O grupo de crítica avanza de barrio. Hacemos así. Para tener las orejas. Ola, moi boas tardes, benvidos ao Pabillón do Catañal neste día de martes 8 de abril que vamos a enfrentar o equipo local, o Frigoríficos do Borrazo, co equipo visitante, o a banca de Marleo. Eu son Pepe Camiña, intentarei facervos ameno este rato connosco nunha loita pola o pase a final a 8 de Irún e conmigo está Adrián Pumar. Hola Adrián, que tal? Hola, boa tarde. Que tal? Un placer estar aquí. Bueno, Adrián, segundo partido destes dous conxuntos a falta de en escasos 72 horas.
como ves o encontro, sobre todo con respecto ao outro día, no? O partido de León. Bueno, pois o partido do outro día en León foi un partido que tivo moitísimo ritmo, como reflicte o marcador final, non? E hoxe espero quizáis un partido similar. Ao final é unha eliminatoria, quen gañe pasa a ese top 8 final e bueno, aí os ataques normalmente soen estar mellor que as defensas. Pois veremos o que acontece. Recordar que este partido foi exactamente igual disputado o ano pasado, con victoria canguesa. Veremos este ano como se prepara o encontro. Recordade que o Balonmán Cangas chega nunha seira de resultados negativa, mentras están accedendo ao campo o equipo local. Curiosamente foi en Copa do Rei o mes pasado frente a Balonmano Caserío. E además, pola contra, estamos usando un balonmán moi intenso nestes últimos partidos, está xa en postos europeos e seguro que vai a seguir aí ata final de temporada. Vemos como se presenta o equipo ademanista, con galego Carlos Álvarez, Patrick Pasia, Darío Sanz. Pola contra, estamos vendo tamén un pabillón do Catañal, un martes ás 8:30 da tarde. Bueno, non é a afluencia habitual, pero na Copa do Rei sempre suele pasar así, non? Sí, bueno, os partidos de entre semana con xornada laboral polo medio e demais sempre dificulta un pouco a afluencia, pero bueno, eu penso que sendo martes, a hora que é, seguramente moita xente chegue agora puntual para o partido e amosará mellor imaxe o Catañal seguro da que ten nestes momentos. Seguro que, como sempre, os que están apoiarán e defenderán as colas do seu equipo ata o final. Mentres estábamos escuitando o recibimento sempre querido Alberto Martín, o pivote madrileño que xa xogou durante 3 temporadas no Club Balonmán Cangas. Agora arrancamos o primeiro minuto de la presentación, comenzando por Boca Activo Trapez. Sí, bueno, eu creo que está chegando o Manu Pérez que todos esperábamos en Cangas, non? Estas últimas tempadas que está alternando o primeiro equipo co segundo, creo que era deseso de todos os que somos iareiros do equipo que de ver a Manu aí, non? Dando ese paso final, acabando por ter minutos importantes no primeiro equipo, como así está sendo, e bueno, creo que está cumprindo un pouco coas gañas que tiñamos, non? De velo a él aí. Pois agardamos que o rendimento de Manu da Soia da canteira canguesa siga dando os seus minutos, mentre estamos a punto de ver como remata a presentación do Balonmán Cangas, con pivote egipcio como Darserin, outro dos destacados desta temporada do Balonmán Cangas. Saludos entre os dous equipos. Pouco menos de 3 minutos para comezar. Vamos cun pouquiño co tempo adiantado, pero do que estamos seguros é de que veremos un gran encontro ante dous grandes equipos. E de feito, esta podemos dicir que é unha rivalidade histórica, ¿no? Esta é a temporada 25ª de Balonmán Cangas en Asobal. E bueno, este partido le vamos vendo, diríamos que todas esas tempadas, ¿no?
Sí, bueno, o ano pasado tamén se deu este mismo encontro de Copa do Rei, non? De Cangas a Ademar, que afortunadamente pois saldouse cunha vitoria para nós, e bueno, o galla se repita a historia hoxe. Veremos o que acontece. Colexiados listos, Juan Quintas e Rodrigo Pérez Arce, os capitáns de ambos conxuntos, tamén preparados para a foto de rigor cos colexiados. E o que dicimos, últimas indicacións de Nacho Moyano e de Dani Gordo. Estamos, como dicíamos, a 2 minutos de comenzar este encontro. Lembrade que é o partido final para decidir quen dos dous equipos estará presente na final a 8 de Irún. No caso do Cangas sería a cuarta consecutiva, un fito, diríamos que histórico para un club humilde como Cangas, pero que con las declaracións que fixeron na previa tanto Martín Fuentes, o canteirán de Balonmán Cangas, como Nacho Moyano, van con toda a ilusión por seguir facendo historia, aínda que non hai que olvidar que o foco está na Liga, na permanencia, que cada vez está máis e máis apretada. Sí, sen dúbida, agora os equipos de abaixo estas últimas jornadas están apretando a clasificación. Seguro que un ollo está posto aí, que ao final é pois o objetivo máis importante, pero bueno, esta Copa estes últimos anos está ilusionando moito. Creo que para o club tamén é importante estar nesa final a 8 e, bueno, seguro que a afición está desexando por cuarto ano consecutivo volver a acudir a unha nova viaxe, unha nova experiencia. Creo que son cousas positivas para o equipo, para o clube e para a afición. Por suposto, esa afición que nunca abandona. Lembramos que hubo máis de 200 persoas outro día en León, un partido moi importante, pero que a pesar da derrota a afición demostrou que está co equipo pase o que pase. E agardamos que hoxe tamén siga sendo así, porque é a tónica habitual dos partidos de Cangas. Como curiosidade tamén, Pumar, hai que recalcar que quizáis hai máis xente na grada de tribuna que na de frente de tribuna, non? Na que ven os espectadores, é curioso tamén. Pero bueno, podemos dicir que un bo ambiente copeiro. Sí, sen dúbida, ¿no? O que pasa é que estamos mal acostumados aquí a estar partido tras partido co Gatañal cheo ata bandeira. Hoxe que vemos algún oco libre, pois parecenos que hai pouca xente, pero hai bo ambiente para ser un martes ás 8:30 da tarde. A verdade é que creo que en moitos lugares sería envexa ter o pabellón así todos os días. Pois vemos aos 7 iniciais de ambos os dous equipos. O Ademar empeza con Xavier Marcordari na portería, nos extremos Sergio Sánchez e Carlos Álvarez. A la esquina, Alex Bodos, Fernández no centro. Rodrigo Pérez Arce, que acaba de perder o balón, pero foi falta, e no pivote Alberto Martín. Por la parte de Cangas sale coa defensa, bueno, habitual, digamos, con Javier Zurmendi no exterior, Martín Gallo, Omar Seguí, Santi López, Odanes Lima e Arnau Fernández. La portería no estaba aí con todo, solo balón a Alex Bodos. Rodrigo Pérez Arce que penetra, primeira do partido, e a primeira balón de Deportivo Cangas. Bueno, vemos aí xa non a intención táctica do Cangas nesa acción defensiva, que Arnau non axuda aí a Max para que os balóns pois non cheguen a Carlos. Entendo que prefiren que tire un lateral en penetración, neste caso diestro, como era Pérez Arce, e non Carlos, non, que bueno, é o máximo xogador da Liga Sobal, e todos sabemos a calidade que ten o Pontevedrés dende a esquina. Pois justamente o penalti provocado por Javier Zurmendi a Sergio Sánchez vai lanzar Carlos Álvarez despois do gol de Santi López. Carlos Álvarez nunca tiene campings para un lanza e gol de Carlos Álvarez. Que calidade ten este rapaz. Bueno, e Luca, que é un especialista nos 7 metros, que faltoulle nada para collerlla. Sí, vemos como Luca ríe, un porteiro tamén moi intuitivo, que xoga moito co lanzador e a mí que sostivo de facerse todo. Bueno, xoga balón Raymond Toll, do xogador Maciar. Martín Gallo, más Dimas no centro do ataque. Sigue xogando balón, o xogador danés, intenta Martín Gallo penetrar, balón para más Dimas, lanzamento, un pouco de fortuna, blocaje defensivo en parada de Xavier Marcordari e xoga o Ademar de León para poñerse por diante nestes 2 primeiros minutos de partido. Para Rodrigo, volven a chegar o balón a Carlos, unha calidade tremenda, fai un 2 no marcador. Creo que unha das claves neste partido vai a estar neses repliegues, non, en defender esa primeira e segunda oleada de Ademar, que son moi peligrosos, chegando con xogadores como Lodos, como Edu Fernández en carreira, que van moi fortes os espazos. Efectivamente, unhas situacións que sufrimos a pasada xornada de Liga e a que estamos vendo agora
agora co gol de Alex Lodos, outro xogador moi potente da canteira leonesa. Mentres vemos o contraataque rápido de Javier Azurmendi. Perfecto, o Catañal, que dicíamos que, bueno, que non había o ambiente esperado na liga, pero desde logo o ruido e as ganas de animar non cambian, non? Bueno, iso aquí xa se sabe que é algo habitual. A verdade é que era o que decía, non? Faise raro ver asientos baleiros, pero hai tamén un moi bo ambiente. Desde logo ambiente ensordecedor, como podedes comprobar nas casas. Xoga Alex Lodos, xogada que impacta entre Martín Gallo e Omar Serif. Golpe franco a favor do equipo leonés. Bueno, está comezando además xogando accións moi directas sobre Omar. Entendo que prefiren buscar a Omar e non a Santi nesas accións. Vemos aí como xoga Edu Fernández para Alex Lodos de volta. Volve Omar Serif, moi ben defendido polo conxunto cangués. Golpe franco, ataca de Mar. Alex Lodos, busca outra vez con Omar Serif. Consigue penetración para Edu Fernández. Intenta recuperar Omar, vaya defensa de Cangas, aguerrida. Santi López que corta. Moi boa defensa. Moi boa defensa, traballando moi ben as situacións de impares, chegando as axudas, importantísimo este nivel defensivo. Balón en pasivo, vaya a ser o encargado do lanzamento, previsiblemente. Rodrigo Pérez Arce que xoga con Alberto Martín e moi boa defensa de Cangas. Moi boa defensa de Cangas, todos xustos, cartón amarelo para Omar Serif e volve a atacar o Ademar. Pensaba moi poucos pases deben quedar. Bueno, creo que agora con esta sanción, coa tarxeta amarela, perden o pasivo e inicia ataque de novo Ademar, unha mágoa, pero bueno, moi boa defensa de Cangas, a ver se consigue manter ese nivel, que agora mesmo están moi ben. Moi intensa a defensa de Cangas, sigue aí, balón para Alberto Martín. Agora 7 metros por defensa interior de Omar Serif ante o lanzamento de Alberto Martín. Volve Carlos Álvarez dos 7 metros. Vai a ser un duelo interesante, seguro, entre Carlos Álvarez e Lucas Tribucapis. Esperemos que o porteiro cangués se faga a victoria, pero amaga a primeira, Carlos Álvarez adentro, non perdona o xogador pontevedrés, o ex-cisneísta, e con o 3-4 no marcador. Bueno, 3 dos 4 goles, non, Carlos? Sí, a ver, todos sabemos a facilidade que ten Carlos para o gol, dende os 7 metros, que é un especialista, ten unha variedade de lanzamentos espectacular, sempre moi complicado adiviñar o seu tiro, e despois, bueno, que a pon onde quere poñela. Parece que lle escapou o balón aí, esbaludas más Arnau, xoga Remo, Martín Gallo, que calma un pouco o ataque de Cangas, e agora no desdoblamento, o gol Arnau Fernández, segundo gol do partido para o extremo catalán, que pon as tabuas no marcador. Edu Fernández, lanzamento agora e gol do xogador leonés, agora Arnau buscando o terceiro, que golazo de Arnau Fernández. Vaya gol do Arnau, como están aproveitando as transicións do equipo de Cangas. Estamos vendo que no repliegue defensivo está un pouco espeso agora mesmo Ademar. Sí, era un pouco que falaban, non? Ademar corre moi ben, a primeira oleada, a segunda, tamén o contragol, pero é verdade que con Edu subindo polo centro e o cambio de Rodrigo Benítez, pois o Cangas aproveita tamén as súas opcións. Creo que é importante curtar esas accións rápidas, facer un golpe franco, leválos ao posicional, que aí é onde vemos que Ademar lle custa máis. Parece ser que reclamaba a Cangas unha acción defensiva, probablemente unha falta de ataque a Santi López e Alberto Martín, pero os colexiados non decretaron nada. Os xogadores de Cangas se pararon pensando que había pitado algo, pero efectivamente o colexiado indica que non pitara nada. Están dialogando agora Dani Gordo e o colexiado buscando alguna explicación, pero bueno, parece que non hai nada claro nestes momentos. Bueno, parece que nesa acción sonou un silbido ou algo que confundiu os xogadores. Cangas pensou que os árbitros sinalaron falta en ataque e os árbitros non pitaron nada. Pois efectivamente sí, o xogo estamos chegando ao minuto 7 da primeira parte, Frigoríficos do Marrón 5, a Banca de Mar León 6, ataca o equipo pancangués con mediación de Rei Montón. Martín Gallo no centro do ataque,
a segunda oleada. Omar Serif, de volta a empezar para Ademar. Agora sí, interceptou o balón o Frigoríficos do Morrazo. Intentaron aproveitar esos despistes non defensivos, ese cambio de ataque-defensa, pero non foi que de facelo Ademar. Sí, aí Ademar precipitouse un pouco porque a Cangas non lle dera tempo a facer o cambio ataque-defensa, estaba Raimond nun 2, non souberon aproveitarse desa situación. E agora chega o gol de Rodrigo. Aí vai Arnau Fernández, que xoga con Martín Gallo. Santi López, antes do cambio ataque-defensa, xoga con que xogador, o Maxi, de poderío físico. Vemos que recibiu un golpe Santi López na faciana. Algo pasou con Santi, está visiblemente mareado. Non sabemos se foi un contacto, efectivamente un contacto con Alberto Martín. 2 minutos para o xogador madrileño. E agora que Santi parece que se recupera. Bueno, parece dende aquí, igual os espectadores non o poden ver, pero parece que ten un golpe na cella, non é sangre, por suposto, porque senón teria que salir retirado, pero sí que se lleve un moratón xa no momento. Parece que ten inflamado, sí, un pouco a zona do ollo dereito, non? Xa sabemos que Santi, se se queda tirado, é porque o golpe foi forte, porque para tumbar a Santi... Sí, iso é certo. Santi un guerreiro, dos pés a cabeza, un xogador que representa a tradición, a filosofía de Cangas. Xoga Carlos Álvarez, que esta vez a lateral derecho, Rodrigo Benítez, Alex López no centro, buscando el teléfono Omar. Moi boa defensa de Santi agora, moi boa súa seu compañeiro. Están buscando moita acción directa aí, co cruce central pivote, con permutas central lateral para ir buscando a Omar nese 1 para 1 e desequilibrando aí, pero a verdade que o Sitio está aguantando moi ben esta reacción. Alex López outra vez esa acción directa, arriba, penetración, parada de Luca en 7 metros. Sacou rédito además de León nesta acción. Pide algo máis Edu Fernández, pero os árbitros decretan únicamente 7 metros. Sí, chegou aí un pouquiño tarde Martín para esa axuda a Omar, que se viña algo enganchado de eses cruces, pero bueno, un pouco a idea de Cangas ten que pasar por aí, non? Por levar o Ademar o posicional, a que teñan que atacar longo e frenar esas accións rápidas directas, que é o que se les dá moi ben. Vamos agora a Carlos, diante de Javi Fernández, moi boa parada do porteiro Cangués. Outra das perlas da canteira Made in Cangas, pero moi boa parada, que non é nada fácil meterlle un 7 metros a todo o Carlos Álvarez. Sí, creo que o cambio de porteiro aí beneficiou, non? Ver a Carlos tirar 3-7 metros ao mesmo sitio é raro. Outra parada de Javi e outro rebote que non consigue recuperar Cangas, pero bueno, vemos que empezou Javi Fernández moi entonado, iso é importante tamén para manter a competitividade na portería. E vemos como sora, además de la coordinación de Edu Fernández, Rodrigo Pérez, Alex López, moi boa roba balón de para cima, recupera Omar Serif, parece que o público pide máis, Santi López adentro, cuarto partido. Bueno, hizo co reglamento na man, non hai porteiro, debería ser 7 metros 2 minutos, porque non había porteiro. Esos agarróns cando non hai porteiro debense sancionar con 7 metros e 2 minutos. Bronca monumental no Gatañal, non escuchamos que se queda os comentarios entre un e outro, pero efectivamente o público reclama que non había porteiro, por lo tanto o que tiene ideas, non 7 metros son para el club. Sí, aí entendo que o árbitro veu que había acción de levantarse para Cangas, decidiron deixar a xogada, pero bueno, entendo que a exclusión deberían aplicala. Mientras vemos a recuperación de Raúl Fernández, sube o balón Santi López, posibilidad de poñerse un arriba Cangas, o Gatañal se encende, agora pérdida de balón, vai Sergio Sánchez de contraataque contra Javi Fernández, Javi Fernández de outra parada, Javi Fernández, vaya partido que acaba de protagonizar, vaya primeiros minutos de Javi Fernández na porta de Cangas, e agora outra vez, e agora sí, a cuarta vaya vencida, gol de Carlos Álvarez despois de 3 paradas consecutivas de Javier, que non puido aproveitar o Cangas. Bueno, Javi saiu entonadísimo, non? Ao final, creo que todos os porteiros sales a un 7 metros e o paras, e bueno, isto xa fai que te veñas arriba, pero a verdade é que está facendo uns minutos espectaculares. E Cangas creo que é un pouco precipitado, non? Este ritmo
alto, veloz, loco, creo que favorece un pouco máis a Ademar. Quizá temos que ter un poquinho máis de paciencia, non? Aproveitar as que poidamos correr e as que non, pois saber frenar o xogo posicional e buscar un pouco as mellores opcións. Efectivamente, mentre vemos ahora como se emprega con dureza a defensa de Ademar, reclamaba tamén a xente un contacto de Raymond contra Luis Fernández. Xoga agora Raymond, balón para Max Timan, lanzamento de adentro, gol do xogador danés, gol de Max Timan, o brazo executor deste balón al Cangas, que esperemos que esté a un buen nivel hoxe, porque tamén o necesita para coller un pouco de confianza despois do último partido. Sí, bueno, Max, todos sabemos xa do que é capaz, non? É un xogador que cando o partido está complicado asume, tira do carro e ten un lanzamento que é poderosísimo. Agora Javi, casi fai un gol Javi despois da súa magnífica parada, o lanzamento de Alex Lodos, xoga Javier Azurmendi diante de Sayed Marcordari e adentro. Outro gol de Javi Azurmendi, segundo para o Larinense, Remón, o Gatañar F, e o 9-8 no marcador para o Frigoríficos do Morrazo. Esta acción sí está ben levada, subindo rápido, queda o xogador de Ademar tirado no chan e, bueno, aproveitamos a transición para xogar en superioridade. Moi boa decisión de Santi aí, non? Moi boa xogada por parte do equipo. Xoga Alex Lodos con Rodrigo Pérez Ángel frente a Juan Cangas e Luis Fernández. Ahora que xoga con Bigote, recupera balón Cangas, pero non, golpe franco favorable ao Ademar por ese agarrón de Santi López Alberto Martín. Mientras se para o tempo, bueno, vemos que lo que dicías ti, ¿no? Que estamos entrando en un partido muy frenético, repetindo un pouco os guarismos do partido do sábado pasado. E bueno, cal é a tua opinión, ¿no? Creo que, polo que dicías, que para Cangas é mellor baixar un pouco esa revolución, ¿no? Sí, a ver, son dous equipos que lles gusta correr, xa sabemos que Cangas é verdade que ten un xogo posicional de ataque máis elaborado, pero tampouco renuncia a xogar contra gol, a esa primeira oleada. Creo que con Arnau e con Azurmendi temos dous moi bons extremos para xogar a iso, pero tamén temos que saber frear, non? Porque Ademar sí que busca ese ritmo alto, a nos hoxe quizáis nos beneficia un pouco levar a defensa, levar os ataques a máis longos, non? Agora aí vaya golpetazo que acaba de recibir Rodrigo Pérez Arce de Juan Quintas, desde aquí obviamente moi clara. Superou a Juan cando baixou o brazo, obviamente non quiso facerlle ningún tipo de dano, pero isto é así, golpe na faciana, e bueno, cartón vermello directo para o capitán do Cangas. Bueno, bastante claro. Sí, a ver, esta é unha das cousas do reglamento que eu opino que quizás se lle pode dar unha volta, non? Tal e como está o reglamento agora, este golpe na cara cartón vermello, está claro, non hai dúbidas, pero bueno, tamén está claro que Juan non ten ninguna intención de agredir a Rodrigo, non? Neste caso, Rodrigo realiza unha moi boa acción ofensiva e bueno, colle a Juan un pouco parado, cos brazos en alto, e bueno, tal e como está o reglamento, pois cartón vermello, claro, pero son desas cousas que quizáis unha volta se lle podería dar, non? Porque é un duro castigo para unha acción que é fortuita. E sobre todo, non ter esa intención, non? Vemos como son agora a superioridade do Manteón, vai moi ben Martín Fuentes, esa introducción de Rodrigo Pérez, presión a Ademar, que siga Carlos Álvarez, e que golazo agora tamén, como xogou con Javi Fernández, con ese primeiro amago, gol, empate a 9 no marcador, e sale ao campo con portería vacía o Balomán Cangas. Bueno, importante agora xestionar ben esta inferioridade numérica para aguantar un poquinho o marcador, non? Ter paciencia no ataque, intentar conseguir gol e bueno, que o ataque pois sea o máis longo posible. Pues efectivamente, agora Hernández Rodríguez no campo, xoga con Santi López que encontra aí un oco, non atopou a ese compañeiro porque estaban facendo o repliegue xa, moi boa acción de Cangas pero non consigue premio, volta a empezar. Santi López no centro, busca Martín Gallo, non para Rades Fodorian que se levanta e gol de Rades, vai a brazo. Bueno, importante. Ese brado pero non hai cambio de porteiro.
malentendido no equipo de Cangas. Javi Fernández non saliu a tempo e Sergio Sánchez aproveitou para poñer o 10-10 no marcador. Sí, aí teñen que vir antes o cambio, non? E bueno, vemos o lanzamento de Sergio, que estáse poñendo de moda agora para lanzar a portería vareira, ese muñeca para que o balón vaise rápido, non? Xa o vimos por xogadores como Frade no último mundial e bueno, é efectivo para evitar eses balóns que se escapaban un poquinho altos. Efectivamente, vemos como xoga Martín Gallo. Santi López Ramírez de Cordero balón para Jaime Gallardo. Elévase dentro Jaime Gallardo. Balón como xoga e ese gol. Para poñer 11 no marcador neste minuto 15. Perde o balón agora acá, además de León, sube o contraataque. Jaime Gallardo, Martín Gallo, unha pena. E agora Edu Fernández casi sen oposición. Fai o gol para poñer o empate no marcador. Vaya pena, igual se precipitou un pouco Gallo. Quizáis tamén o pabellón que estaba aí con esas ganas de ver un contragol. Sí, creo que dubidou un pouco entre Santi e Jaime, e bueno, cando decidiu pois quedou o pase curto, non? A idea estaba ben, era o que tiña que facer, executou mal, unha mágoa porque a acción defensiva fora moi boa, pero bueno, volvemos a estar en igualdade, recuperamos o xogador excluído e seguir na mesma liña de partido que estamos facendo. Vamos agora a Rares como se leva outra vez nesta primeira parada de Sallez no que vai de encontro. Parece que Raymond acaba de ter unha pequena caída aí no cambio de ataque e defensa. E xoga de mar, Carlos Alba no centro, busca un parón moi potente, Javi que agora toca o balón, pero non consigue atallalo. Que pon 11-12. Rubén Río, Santi López. Intenta penetrar Santi López, golpe franco de Rodrigo Benítez, outro xogador capital nos esquemas de Dani Gordo aí no centro da defensa. Sí, sen dúbida, dende a súa fichaxe convertiuse nun xogador fundamental, especialmente nesa 6-0. Sí, ademais un xogador que destacou o ano pasado sobre maneira en Huesca tamén, fixo unha grandísima tempada que lle serviu para firmar este ano en Ademar. Entonces vemos a Manu Pérez, o xogador que antes falábamos, locaje ahora defensivo. Vai subir Ademar o balón. Parece que estamos vendo un pouco a réplica da primeira parte do outro día, non? Sí, a ver, creo que un pouco que falaban, non? Casi non temos tempo de comentar as xogadas porque o partido ten moito ritmo. Creo que Cangas agora nestes minutos está entrando nunha pequena precipitación, non? Moita prisa por buscar esas accións de lanzamento. Agora un novo erro, quizáis, bueno, calmar un pouquiño o partido, non entrar nese ida e volta, intentar leválo a un balonmán un poquinho máis de elaboración, porque ademais vese, non, que en defensa cando obligamos a Ademar a atacar un pouco máis longo nós estamos máis cómodos e a eles custalles máis. Efectivamente, aquí estamos a piques de cumplir o minuto de traición de la primeira metade. Está Marwan Matés aí no campo, unha acción que reclama Marwan algo máis, pero non foi así. Saca Alberto Martín golpe franco, Rodrigo Pérez Arce comandando como Ademar León. Agora vemos tamén a Patrick Wasak, como xogador polaco de la banca de Mar León. A rotación comeza a mirarse no equipo leonés. Agora chega Pérez Arce, que parada de Javi Fernández. Vaya parada de Javi Fernández, que leva unhas cuantas está sostendo o seu equipo. Vaya partido se está marcando nestes primeiros minutos. Sí, un pouco o que comentábamos antes, non? Cangas ten aí a premisa de cando está Pérez Arce de lateral dereito, que é un diestro, pechar su exterior con Carlos para que non reciba, deixar esa penetración. Antes Luca e agora Javi, pois que están facendo moi ben o seu labor, tapando ese tiro recto e, bueno, lles está funcionando, non? Esa parte de estrategia ao equipo. Aí vemos a las Rares con Rubén Río, chega aí o loco Rubén Río para Manu Pérez. Rares que intenta penetrar, sigue o balón para Río aí a man cambiada. Omar quedou un pouco curto a Manu Pérez, ese balón e xoga o Ademar para poñerse 3 arriba no electrónico. Entrou Manu algo precipitado neste partido de Copa. Creo que, bueno, ese primeiro erro, o que pasa un pouco cando somos xóvenes, non? Queremos arranxar o erro tendo un acerto e ao final esa precipitación, pois un erro leva a outro erro. Nada, seguro que en canto se tranquilice un pouco volvemos a ver o Manu de sempre. Agora moi
falabas, ¿no? Esa presión a Carlos Álvarez que volveu a dar os seus frutos, esta vez un mal pase de Paco Basiak, sobre Rubén Río, Santi López, para dar Escodorea, Rubén Río que se achega, levántase directamente fora, o lanzamento de Rubén Río, non atopou portería, e volta a empezar para Ademar, que agora colle un pouco desprevenido a Cangas. Sí, estamos un pouco precipitados en ataque, creo que nos falta algo de ideas. Nos primeiros 15 minutos estábamos jogando moita circulación de extremo, con Arnau, con Azurmendi, que estaban circulando moito, e por aí creábamos moito desorden na defensa de León, que quizáis volver un poquinho a eso, non? Agora estamos con accións máis directas, de lanzamento exterior, con Rares e Rubén. Creo que intentar volver a ese xogo circulante e a buscar máis ao mar nos 6 metros nos pode dar máis frutos. Vemos agora o tempo morto de Nacho Moyano. Esta vez esa xogada estivo a piques de parar a Javi Fernández, pero non foi quen. E que foi cousa súa, pero bueno, está facendo un grandísimo partido. É normal que alguna sempre entre. Recapitulando un pouco, minuto 20, 30 segundos desta primeira metade. Frigoríficos do Morrazo 11, a banca de Mar de 14. Partido frenético, un campo entregado aos seus. Escuchamos agora como anima a Marea Azul. Sí, non, un pouco o que estábamos falando, esa circulación de Martín, Raimon afundindo un pouco o centro da defensa de Ademar, e aí Rubén sí que é un lanzamento cómodo para él. Sí, moi ben Benítez aí, non? Que é un tío experimentado. Iso é un pouco que eu lle pido a Cangas no seu repliegue, non? Que corte cun golpe franco esa subida de balón de Ademar, e aí, bueno, xa lle estás quitando unha das súas armas de ataque, non? Penso que agora, dende a paciencia de seguir elaborando, buscar esas situacións circulantes tanto para Rubén como para Mats, e senón buscar situacións con Omar, que todos sabemos da calidade que ten en 6 metros, e do difícil que é defendelo cando recibe o balón. Efectivamente, esperamos ver máis situacións con Diego Tesiccio, xoga Raymond Todd, agora intenta facelo, sí que o consigue, con mala sorte Omar non consigue o gol, adiantouse moito Sayed Bartolari, xogou con ese lanzamento de a salida de Omar, non foi quen de meter gol, e volve a atacar Ademar para buscar a máxima renta do partido. Podríamos decir de Rodrigo Pérez Arce, AP cambiado, cayendo contra o porteiro, e máxima renta para Ademar León. Sí, unha mágoa, porque esa defensa de Cangas estivo moi ben, eles siguen co seu plan de partido de ir a buscar accións directas sobre Omar, o Exilio está aguantando moi ben, Rubén meteu un impar moi bo, unha mágoa non poder cruzar ese balón, e bueno, despois o lanzamento de Rodrigo, que é dos máis característicos seu, non?
agarra o lanzamento, pero non o recupera. Recuperou Rodrigo. Está facendo un desgaste terrible Rodrigo. Xa se lleve un pouco levando todo o peso prácticamente de todos os ataques de Ademar e tamén se lle está notando, ¿no? Sí, ademais hoxe é un día que aquí no Gatañal, a pesar de ser as 9 da noite, fai calor, notase unha temperatura elevada no pabellón e bueno, ese tamén é un desgaste, non, para os xogadores. Mientras víamos ese erro de Manuel, xoga o balón Rubén Río outra vez, Santi López que busca penetración, a topa Raymond Totes no extremo, e parada de Xavier Barcordari. Quizáis non foi a mellor opción para lanzamento, sobre todo tendo en conta que estaba Raymond aí, quizáis pensaron que estaba Martín Fuentes, pero non foi así, e volta a empezar para Ademar, non? A búsqueda do máis 5. Falábamos do desgaste de Rodrigo, ¿no? Entra no campo outro gran central que conocemos perfectamente en Cangas, Adrián Fernández. Mientras vemos o gol de Patrick Wasiak, máxima renta do partido, baixa un pouco a intensidade do Gatañal e Nacho Moyano pide o seu segundo tempo morto. Estamos nun momento quizáis para Cangas un pouco crítico, ¿no? Sí, desconectámonos en ataque agora nestas últimas accións estamos tamén un pouco desconectados en defensa, non? Aí Guasia que lanza moi cómodo dende 9 metros no centro da nosa defensa, quizáis tamén Santi comeza a notar o cansacio da primeira metade, esa descalificación de Juan, pois vais a notar aí especialmente na rotación do centro defensivo. Pero bueno, temos que intentar subir, non? Ao final estes partidos son moi longos, 5 goles pódese dicir que é unha distancia curta, un par de defensas boas e metémonos no partido e por aí pasa o camiño, non? Volver a coller sensacións atrás, que nos den confianza, ter un pouquiño de paciencia en ataque e gol a gol. Seguramente nestes partidos, ademais, xogando na casa, ainda que se baixe un pouco de intensidade defensiva, pronto se recupera, rotacións, como ti dis, por parte do cansancio son moi importantes, pero bueno, o bo que ten Cangas ao longo desta temporada é que nunca perdeu a cara os partidos, e que bueno, pode pasar malos momentos, pero despois sempre que quen de repoñerse e loitar o partido ata o final, e máis na casa, ¿no? Diante de todas as volta Manu Pérez e Martín Gallo, unha nova rotación de Nacho Moyano, Manu Pérez no centro, busca xogada con Martín Gallo, balón con Jaime Gallardo, se acaba de pitar falta en ataque. Bueno, desde aquí pareceu que entraba por dentro, ¿no? Pero bueno, non o Golesero estaba máis preto, non o indicou así. Falta en ataque de Jaime Gallardo, na búsqueda do máis 6 o Ademar, cando se van a cumplir 25 minutos desta primeira metade. Guasiak con Maruán que entra ahora con moita facilidade, pero para un Javi Fernández, a sétima parada do xogador cangues. Aí está Santi López, perde o balón Santi López, moi boa man de Rodrigo Benítez, contraataque, agora gol fácil para Darío Saab. Pabellón do Gatañal o seu, sabe que está pasando por un momento crítico, aumenta a distancia Ademar e levamos a un tempo con este 12, con este casilleiro, ¿no? Con 12 goles. Sí, un pouco entre nosos erros de precipitación e as boas accións de Barcordari en portería e, bueno, estas defensivas levamos aí un parcial un pouco negativo, a ver se o rompemos para volver a meternos no partido. Agora Manu Pérez que reclama esa salida potente de Campos de Saller, pero conseguiu marcar gol. Penso que temos que ter esa paciencia en ataque, non? Que tivemos agora de elaborar, de circular al extremo, de meter un bloqueo exterior do pivote, de elaborar un poquinho máis, de non entrar niso que queda de mar, de xogar a moitas accións o partido, non? Creo que lles beneficia a eles, nós temos que levar o encontro a un poquinho máis de control. Tiene xogadora por parte de Mar, que atopou o no centro o xogador polaco, 13-19, xoga máis Timan no centro agora con Martín Gallo, perdón. Xogada rápida que está moi ben agora Rodrigo, parece que ten 4 máis en lugar de 2. Está dificultando moito a fluidez do ataque de Cangas. E vai Manu Pérez para meterse a Patrick Wasiak. Xoga con Martín
Gallo, Malstima, lanzamiento de Malstima, el martelo de todo. Muy boa xogada aí, tamén Malstima é un xogador que tremendamente efectivo, non nesas distancias, si ten un pouco de ojo. Sí, ten unha calidade de lanzamento, bueno, propia do balonmán nórdico, non? Bueno, aí o que falábamos, non foi unha xogada moi elaborada por parte de Cangas, pero sí tiveron a paciencia de mover o balón ata que atoparon unha situación de lanzamento un pouco cómoda, e penso que por aí pasa o camiño. Agora temos que volver a toparnos atrás, un par de accións boas en defensa para poder recurtar o marcador e irnos cunhas sensacións positivas o descanso, porque queda toda unha segunda parte por diante que poden pasar moitas cousas todavía. Efectivamente, estamos a pouco menos de 3 minutos para acabar. 5 goles a favor da banca do Mar de León. Ten posesión o equipo leonés, que digamos que se está notando moi cómodo nesta segunda parte desta primeira parte, no camino bonito, ¿no? Sí, agora ven este cambio defensivo de Cangas con Arnau aí no avanzado. Vamos a ver que preparou Dani Gordo para atacar este cambio defensivo. Bueno, agora volve a baixar a 6-0 Nacho. Na defensa anterior estaba en 5-1. Bueno, creo que por este tempo morto está ben pensado por parte de Nacho, non? Intentar desmontar o que poidan ter preparado por parte de Ademar. Veña, a ver se sae ben esta defensa e temos opcións de recurtar distancias. Salir rápido Balonmán Cangas por mediación de Malstima, balón para Jaime Gallardo, de Ademar, la gente que se quiere ir, quiere apretar, vaya a pedir polvos nesta última, bueno, nesta defensa, como lo digo, para intentar reducir a renta y empezar de cero la segunda metade. Bueno, aí quizáis Rares tiña que dar un pasiño adiante, non? É verdade que é un xogador moi alto, que confía na súa envergadura, pero Guasiak tamén un xogador que con estatura, non? Para ese lanzamento exterior, dar un pasiño máis. Bueno, vamos a intentar volver a ser efectivos neste ataque e seguir traballando. Un xogador que tamén leva varias tempadas en Ademar e que está crecendo moito, non? Que paso do tempo. Sí. Sabemos que vamos a topar agora nos peores momentos de Cangas. Un pouco que comentábamos antes, non? Ese xogador ese tipo de xogador que aparece, non? Cando o partido parece que se pon complicado, neses momentos duros non lle tembla a man de asumir galóns e asumir a responsabilidade, bueno, ten unha calidade que innegable. Gol de Franco agora, non vale o gol de Manuán. Vai sacar Rodrigo Benítez. Esta solada que prende o balón. Ven a sacar o balón para Malstima en contra para Jaime Gallardo. Apreta moitas cousas o conxunto galego. 20 segundos para terminar esta primeira metade. Apreta a pañal tamén na búsqueda do outro erro do Ademar que permita acortar as distancias. Aí vai Malván, con Paco Pase que intenta levarse outra vez. Roba Fernández. Vai con calma, 5 segundos. Vai a... Me parece que o que dicíamos, non? Cangas consigue entender o pabellón e perde a renta de Ademar, non? A 2 goles tan só. Sí, un pouco que comentábamos, non? Coller un poquinho de confianza atrás, un par de accións positivas defensivas que nos permiten correr, eses goles de Mats asumindo un poquinho de responsabilidade e hai partido, porque 2 goles non son nada e, bueno, sabemos que o Gatañal canta o si se pode, non? Hai confianza. Respecto de eso hai confianza, vémonos en 10-15 minutillos.
move, you make me dance, you make my heart beat super fast. You lift me up, you make me laugh. Baby, you're the best I ever had. You're the best I ever. You make me move, you make me dance, you make my heart beat super fast. You lift me up, you make me laugh. Baby, you're the best I ever had. You're the best I ever had. You make me move, you make me dance, you make my heart beat super fast. You lift me up, you make me laugh. Baby, you're the best I ever had. You're the best I ever had.
You don't need to complicate it. Say you love it when you're hating, and I can see it on your face. And no, I just can't take it. No, I just can't take it. You don't need to complicate it. Say you love it when you're hating, and I can see it on your face. And Bueno, ya estamos de vuelta. Sí, bueno, tambo rédito lle deu neses últimos minutos, non, para recurtar distancias. Importante esta bola, non, sacar na segunda parte e intentar marcar gol para poñernos a un e, bueno, partido novo. Pues veremos qué nos agarra nesta segunda mitad. Xoga Raymond Gol, balón para Martín Gallo. Jaime Gallardo, que está nun bo momento, pero justamente erra o seu segundo lanzamento. Marchou directamente fora, cambio na portería tamén da de Barleón. Álvaro Pérez estuvo moi ben o outro día. Unha magua, ¿no? Porque sería ponerse a tan solo un gol, quizáis un poquito precipitado esa jugada de Cangas, pero era importante quizáis non Sí, unha magua ese lanzamento, pero bueno, o importante é volver un pouco que falábamos no primeiro tempo, non, cortar esas accións de segunda oleada de Ademar, facer un golpe franco máis rápido, non deixarles esa continuidade que aí son moi bons, leválos a posicionar e dende aí pois intentar despois corrernos. Aí ver o que pasa, moi ben sonado o Reino. Sí, curioso tamén que Carlos lanzou os 4-7 metros a mesma situación, non? Aí abaixo a esquerda do porteiro. E bueno, estivo moi ben Javi aí lendo as intencións de Carlos Álvarez. Importante, non? Esta bola para o que dicíamos, volver a apoyarnos a un e volver a meternos no encontro. Aparte, bueno, é un lanzamento dunha calidade altísima, non? Baixar o brazo para superar a defensa e ter a capacidade de cambiar, non? Coa muñeca e poñelo onde a pon Martín, está ao alcance de moi poucos. Altísima calidade aí de Martín Gallo. Raves Podorean agora que se achega os 9 metros. Pide calma. Sí, ali na acción anterior un pouco que vemos comentando, non? Martín quiso provocar a falta en ataque. Penso que neste tipo de accións é mellor forzar o golpe franco que non intentar provocar ese tipo de situacións. Agora moi ben Raymond, que non sei que pasou. Creo que lle deu un golpe de forma fortuita Lodos, que non o veu pasar. Sí,
Sí, porque de feito tuvo unha xogada parecida a Raymond que foi un manto por quito, non pasa nada. Pide perdón a los lobos por esa xogada involuntaria, por lo que parece, non hai unha cousa por parte de Raymond, de xogada de Mara. Capital para os intereses. Sí, bueno, esta acción de Raymond curiosa, pero creo que foi positiva para nós porque evitamos o contragol de Ademar, eles van a posicionar e aí é onde penso que temos máis opcións de ter éxito. Sí, bueno, no balonmán é o que pode pasar, non? Nuns minutos o partido dá volta e, bueno, penso que agora o equipo está xogando un pouco mellor, máis tranquilo, elaborando máis, tendo máis paciencia e por aí, pois, pasan as nosas opcións. Bueno, pois temos duelo de porteiros, non? A ver quen o fai mellor. Outra para de Javi que se suma a festa. E bueno, este é o ritmo que creo que lle beneficia a Ademar, non? Nos temos que ter máis paciencia, intentar buscar accións máis cómodas. Sí, creo que tamén, non sei se é froito do ritmo que se está xogando, do calor que fai no pabillón, da casualidad que todos os lanzamentos que se produciron nestes últimos ataques de ambos equipos foron lanzamentos rectos, non? Cómodos para os porteiros, tanto para Javi como para o porteiro leonés, que están indo moi ben a tapar ese tipo de lanzamentos. Bueno, así como a de Juan, sí que me pareceu cartón vermello claro. Penso que esta acción, si lle deu na cara, 2 minutos está ben sancionada. Creo que Alex Lodo xa estaba caendo. Bueno, un golpe fortito na cara, exclusión, si así o consideran os árbitros. E bueno, temos que intentar seguir. Creo que estes últimos intres de xogo tan deslavazado, non, de ida e volta, está facendo tamén que nos precipitemos en defensa. Temos que ter máis calma, ese traballo de impares lo estamos facendo moi ben, seguir con esa intensidade bueno, xogando un poquinho o partido que nos interesa, non, a nós. Bueno, importante agora ter paciencia e xogar esta inferioridade con cabeza para que o parcial sexa o menor posible e bueno, seguir un poquinho aí metidos no partido que queda moito.
esta paciencia que estamos demostrando cando somos un xogador menos, que xogamos máis ordenado, con máis calma, buscando máis as accións colectivas, non, de modelo de xogo, pois estános dando máis froito que cando nos precipitamos e queremos correr. Penso que o camiño do Cangas para a vitoria pasa por isto. Agradece os esforzo os seus, que non deixa de animar. Nós estamos tendo un partido moi intenso en todas as facetas do xogo. Estaba intentando ganar Javier Fernández a Carlos Álvarez, pero outro xogador que sabe moito de Piderío. Sí, creo que Cangas ten que ter un poquinho máis de paciencia atrás a hora de elixir cando meter os impares e cando non. Ademar, hoxe aquí está sin Lindqvist, que é quizáis o seu xogador máis eficaz de primeira línea en canto ao lanzamento exterior. Bueno, penso que non teñen tanta necesidade de ir moi arriba, senón de estar un poquinho máis xuntos nesa liña defensiva e obligar a Ademar a ter que mover moito máis a pelota. Bueno, penso que temos que seguir traballando por aí, non? A Benítez ten que chegarlle tamén o cansancio, non? É moi difícil con esta temperatura que temos hoxe aquí. Bueno, importante esta defensa para non irnos do partido. Ves o equipo agora un pouco polas decisións arbitrais, un pouco fora do encontro, temos que volver a defender e ter paciencia, non entrar nese xogo, non? E intentar facer o noso. Temos unha parada de Javier Fernández, outra máis, vai o cantidad para Cangas. Moi ben xogada esa acción falsa, non, por parte de Arnau e de Raimond, non? Aí xogaron esa acción rusa, parecía que iban a buscar a Rubén para buscar ese lanzamento exterior e bueno, moi ben xogada esa falsa aí con Raimond, que entrou prácticamente só.
Bueno, Ademar sigue un pouco co seu plan de partido, non? Xogar esas reaccións sobre Omar, ven co cruce central de pivote, ven coa permuta central lateral, e aí é onde temos que seguir estando moi xuntos, moi fortes, e sabemos que a eles despois, unha vez que defendemos esa primeira situación, lles custa moito elaborar. Moi ben agora ese traballo de impares, agora sí está moi ben escollido o momento por parte de Santi. Bueno, pillaron aí a defensa de Cangas un pouco despistada con esa acción de pasivo, de golpe franco. Moi ben xogada por parte de Ademar, aí Rares colleu un pouco despistado. E bueno, chega o tempo morto de Nacho, non? Que non quere que se lle marche máis o encontro e gasta o último tempo morto. Veremos se é para unha reacción positiva. Somos quen de achegarnos un pouquiño aí a León e chegar con opcións aí aos últimos minutos, que seguro que as habrá. Unha mágoa esta acción, non? Estaba ben xogada, quizáis non con toda a comodidade que quiséramos para ese lanzamento final, pero bueno, a intentar recuperala en defensa, que, como decimos, queda moito partido todavía. Moi boa acción defensiva aí de Javi Azurmendi, de observar esa acción de cruce de Lodos e meténdose aí no cruce. Penso que se poido facer dano, fixo un apoio aí un pouquiño raro, esperemos que non sexa nada. Parece que foi un golpe na faciana ou non podemos observar ben dende aquí. Veremos o que pasa, porque realmente dende aquí, como dicía Omar, non podemos observar exactamente o que está a correr. Así que pode ser sempre a faciana. Bueno, vemos que o doctor Tairo, o doctor Damián Cangas, está aí un pouco apresurado. Bueno, como dicíamos, tenemos que non sexa nada. Si, é que non podemos saber moi ben se foi o mal apoio ese, non, que me pareceu a min, ou se foi un golpe na faciana, que tamén pudo ser. Parece que quizáis foi un golpe na cara.
Nacho Moyano ata o banquillo Sí, parece que pudo ser algo na rodilla esquerda, non? Parece que donde lle están poñendo Seo, bueno, oxalá sea o menos posible, bueno, que pronto pode estar Alex Lodos de volta no campo. López intenta penetrar. Se coñecen moi ben tamén, ¿no? Alberto Martín e Sansi López. Se lleve aí neses uns parados como Alberto intenta impoñer o seu poderío físico e está costando moito a Sansi superarlo. Creo que son moitos anos, non? De xogar xuntos e de xogar un contra o outro. Non acostuma a lanzar el salto, pero bueno. Sí, eu insisto, creo que o camiño para Cangas para chegar ao gol é este tipo de accións que acaban de xogar. Cada vez que os extremos circulan a doble pivote, afunden aí tanto a Benítez como a Fiti, despois atopamos situacións para xogar con Omar ou para buscar lanzamento, e por aí pasa, non? Un pouco as opcións de ataque. Moi boa acción defensiva aí de Mohamed Esan, aguantando as accións un para un de Rodrigo Pérez Arce. E bueno, temos que seguir aí, non? Seguir xuntos, seguir ofrecendo un pouco o lanzamento exterior que quizáis é o que máis lle falta hoxe a Ademar, e cerradiños. A ver, aquí de sempre a defensa é o que nos mete nos partidos, é un pouco que todos os cangueses entendemos de balonmán, pasa por defender para despois poder correr ou poder atacar, coincide que os bons minutos defensivos é cando Cangas se mete no encontro. Vemos que agora Ademar quere dormir un pouco o partido, non? Baixar revolucións, levar o xogo a máis pausado, non? Agora que o Cangas está apretando. Ben, moi boa acción defensiva. Agora mesmo está defendendo moi ben Cangas, que foi un acerto o de poñer a Rares nese 2, e Santi recibindo todas as accións de cruce, que ten máis mobilidade. Importante agora pecharse aí, non? Con Rodrigo Benítez, que Dani Gordo fixo a cambio para xogar un poquinho máis con él, estar xuntiño, sobre todo nesas accións nas que Santi sube a anticipar cruces, que pecharnos moi ben atrás, ofrecer o lanzamento exterior, que creo que por onde pasan
as opcións tanto de recuperar el balón como de paradas de Javi. Moi boa decisión de Santi de parar este ataque, non é o balón para poñernos aún, queda moitísimo partido, ter paciencia, volver a elaborar, sobre todo agora que estes minutos de defensa están sendo quizáis os mellores do partido. Sí, estános costando marcar ese gol de poñernos aún, non? Ou de empatar o partido para terminar de darlle a volta. Vamos a ver si nestes ataques conseguimos accións de lanzamento máis cómodas e mantendo ese nivel defensivo de seguro que teremos opcións de levarnos o partido. Creo que tamén vamos a necesitar un pouquiño de lanzamento exterior aí de Rares, non? Porque eles saben do perigo que xenera o mar en 6 metros e tanto Benítez como Alberto Martín están moi pechadiños con él, ofrecendo ese lanzamento exterior. Quizáis Rubén ou Rares teñen que animarse, non? A buscar algún de longa distancia para abrir un pouquiño esa defensa. Bueno, é Arnau que é un especialista nese un para dous exterior. Bueno, un exemplo para os nenos da base, eses exteriores da base que estén vendo o partido. Teñen que aprender moito de como Arnau defende estas accións, porque son numerosos os balóns que intercepta, que acaban con gol de contraataque polo seu ben facer nestas accións defensivas. Sí, quizáis nestes momentos esa a primeira liña que lle dá máis confianza a Dani Gordo, non? A que ten máis experiencia, a que ten máis balomán, pero bueno, Javi que estaba aí, non marchou. Pois un pouco que pedíamos, non? Que estaba de mar moi pechado atrás. Rares ou Rubén tiñan que dar ese pasiño adiante. Bueno, golazo de Rubén.
e agora é o momento, non, de seguir apretando en defensa. Creo que además ten moitas dúbidas e temos que aproveitarnos disso. Sí, aí quizás Javi chegou un poquinho tarde, non? É moi difícil aguantar o ritmo a Arnau, ter que chegar con el aí a ese contragol, quizás lle faltou ese apoio de Javi Zurmendi para topar unha acción máis cómoda, pero bueno, está ben intentado por Cangas. O importante é seguir atrás, non? Mantendo o nivel defensivo. Bueno, partido que están facer Santi López e Omar Serif no centro da defensa para quitar o sombreiro. O esforzo físico que están facendo coa descalificación de Juan é impresionante. Quizáis a nota máis positiva deste partido, ¿no? O partido que están ofrecendo despois das dúbidas na anterior, Santi López de Marcelo. Sí, sobre todo esta segunda parte está sendo moi seria a nivel defensivo, especialmente el Snow, non? De destacar o esforzo que está facendo Omar, que leva unha paliza de minutos de ataque e defensa e está buscando constantemente a él en accións directas e está aguantando aí dunha maneira genial. Eu xusto estaba pensando neste cambio que fixo Nacho agora, non? De volver con Mats ali o lateral esquerdo. Eu incluso metería a Rares neste 2 corto daqui. Penso que sería a defensa máis contundente que teríamos neste momento, non? Aí Santi e Omar están moi ben no centro, arroupalos con Mats e con Rares nos segundos e dende aí a xogar ata o final, non? Estes últimos 6 minutos que quedan de partido. Moi boa acción defensiva. A verdade é que Mache, bueno, un pouco como Santi, non? Fai falta aquí un exército completo para poder retiralos do campo. Neste caso máis non é un xogador moi impulsivo e fai entender tamén. Sí, un pouco ese carácter, non? Que teñen, son xogadores quentes. Un pouco a xogada de Moyano, non? Bueno, a calidade no lanzamento de Rubén é indudable, ten un lanzamento durísimo, de moita calidade, e bueno, eu que estou empezando a notar é además un pouco canso, non? A Benítez, o beso que está moi fatigado, Rodrigo Pérez Arce tamén le dá moitos minutos. Bueno, veremos como chegan aí para tomar decisións.
Bueno, está saindo ben a Cangas a estrategia de pechar os extremos e deixar esos lanzamentos nos intervalos 1 e 2, e aí moi ben Javi. Levantados los dos valencianos. Otra loita que vamos a ver si seguro la defensa de la Guadalajara. Que Sori Díaz, qué partido, qué segunda metade a nivel defensivo de Cangas. Sí, penso que a primeira parte xogamos un pouco o ritmo que quería Ademar. En esta segunda está xogando un pouco o ritmo que beneficia a Cangas, non? De aí tamén a diferencia no marcador. Vamos a ver cómo se desenvuelve el final. No se vaya a hacer que arriesgar de seguro. Que tenga posibilidad de a más porque puede pasar de todo en estos momentos. Ahora, qué valiente estuvo ahí Rodrigo Pérez Arce para poner ese lanzamiento. Acertó esta vez. Se unha mágoa, non? Porque repetiron de novo a acción defensiva de quedarse con Carlos e colouse aí polo único oco que deixou libre Javi. Bueno, ainda quedan opcións, hai que pelexar ata o final. Unha mágoa aí este lanzamento que non lle saiu quizáis como el quería, non? Bueno, hai que pelexar ata o final, non? Xa o vimos o sábado na Guardia que un minuto de balonmán pode dar para moitas cousas, non? O Guardés o sábado que lle remontou o Málaga en 90 segundos 3 goles, pois por que non remontar nos 2 aquí, non? Por suposto, todo pode pasar, é moi complicada, pero veremos para Bueno, imagino que arriscarán, deixarán tirar quizáis a Darío Sanz ou, bueno, un lanzamento cómodo para buscar as accións Cangas de meterse no partido. outra pérdida de balón de Ademar, lanza Mauskiman, vai a la comunidade de Sai, agora sí que podemos dar por finalizado este encontro. Solo Darío Sanz, últimos segundos, Carlos Álvarez, vai a anotar o tempo, Rodrigo Pérez Arce, Carlos Álvarez, vai a rematar con lanzamento de Benítez, gol de Benítez, remata o partido, Ademar clasifícase para
final por 3 goles. Bueno, unha pequena valoración antes de rematar, Adrián. Bueno, creo que unha mágoa, non, pero unha vez máis o equipo está demostrando un gran nivel de xogo. Estamos competindo todos os partidos, quizáis os resultados non están saindo de forma positiva, pero sí creo que a competición do equipo está sendo moi boa. Creo que este é o camiño, non? Xa dende este momento a pensar en Torrelavega, intentar sumar 2 puntos máis na Asobal e seguir nesta liña, non? Destaco a defensa desta segunda parte, especialmente pois Santi e Omar, que fixeron un grandísimo partido no centro a 6-0, especialmente o Exipcio, non? Aguantando en ataque e defensa despois do cartón de quintas. E penso que este é o camiño, non? Seguir nesta liña que de seguro que a merecida vitoria chegará. Muy seguro que sí. Vemos agora como se despiden os xogadores de ambos equipos. Felicitar ao Ademar de León, que tamén xogou un fantástico partido. Nada, vémonos en próximas emisións o ano que ven, nalgúna fase do sector. Moitas gracias a todos por escutarnos.